PP ou galego? O PP e o galego, pois a verdade é que eu penso que temos bastante complicada ahora co PP e co galego, non? Bueno, cambiaron moitas cosas tamén. Non cambiaron, creo que eles non queren que cambien, queren que siga sendo a cosa como era hasta ahora, non? Cambiaron moitas cosas en democracia, pero formalmente, pero pues ahora, da verdad, nin os poderes públicos fixeron os seus deberes, nin co galego contribuíron a acabar cos prexuizos que había ca lingua. Sigue estando todo como sempre, Eu penso que en materia legal sí que hai moitos avances. Moito no ensino. Pero eles queren mismamente co tema do ensino, co tema legal retroceder, queren derogar o decreto do galego, queren suprimir o galego como registro de acceso a función pública, é dicir, queren poñer todo como cando estaba o fraísmo, non? E co franquismo, é dicir, eu creo que Pero agora fala galego quen quere. Sí, eso hai liberdade total de... Cada quen elixe. Sí, pero cada vez falan menos en galego, entón haberá que preguntarse por qué, que é o que pasa. Non será que por aí ainda hai moito prexuízo para que a xente cambie de lingua ou non se decida a falalo? Se aparte do prexuízo que, é dicir, liberdade, solamente pode haber liberdade cando hai igualdade, é dicir, cando hai opción real de escoller, é dicir, cando os poderes públicos non fixeron nada por acabar ca situación que había de inferioridade do galego, non se pode decir que haxa verdadeira nin democracia nin igualdade, Que non? máis, cantos nenos entran na escola falando galego e saben falando castelán, e cantos entran na escola falando castelán e saben falando galego? Pero hai quen considera que son unha escolla libre por parte dos nenos e por parte dos pais. Penso que non está tan grave a situación. Pero que pasa que só se pode ser libre de escoller cando se poden falar os dous e se saben falar os dous. E o que está pasando é que moita xente xa non sabe apenas falar en galego nas cidades. Eu creo que les aproveitaron a inercia que viña do réxime anterior, que impoñía uns prexidos sobre o galego e impedía usalo, e que se están aproveitando diso e que realmente queren volver a esa situación. Pero iso non é liberdade. Se estás coaccionado nunca podes falar de liberdade. E o que fala galego sempre está coaccionado en todos os ámbitos da vida pública. Eu creo que sí, eu creo que como se nos estivesen todavía desde arriba tutelando, como desde lonxe, non? Xa non digo nos feitos, sino incluso tamén nos símbolos, non? Inda que os bispos de fora mandan rezar noutra lingua, a xente fala na súa Galicia, non sofre mingua.